O Benres a semana remataba no espazo xove de Chantada co primeiro dunha serie de encontros sectoriais relacionados co proxecto lidera da Dirección Xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado da Consellería de Política Social. Alí falouse da era da comunicación digital relacionando as redes sociais e o emprendemento. A sesión estivo dirixida ao alumnado do IES Valdoasma fundamentalmente vencellado aos ciclos formativos. Para iso, a xornada contou con Cristina López, xestora de redes sociais e comunicación en liña en distintas empresas e organismos, e Patricia Vior, responsable de comunicación e redes da empresa da Veiga das Galletas Mariñeiras. Precisamente este martes, o mesmo espazo será a sede do segundo encontro sectorial que desta volta se centrará no estudo do caso da empresa hoteleira Otusa, que ten un dos seus centros de traballo en Xantada. O proxecto de Amancio Seixas será exposto por Pilar García do departamento de selección de persoal desta firma e desenvolverase de 10 a 12 da mañá. A entrada será libre para a mocidade interesada en escoitar e dialogar sobre a innovación, crecemento e expansión no sector turístico e hoteleiro.